Son Vicente Gómez, actualmente alcalde de Castrelo de Oval, e preséntome de novo á alcaldía de Castrelo de Oval por o Partido Socialista de Galicia PSOE. Durante estes últimos 4 anos o que fixemos nas eleccións do ano 2007 foi intentar acadar un pacto cos veciños do concello. Ese pacto consistía sobre todo na atención a todos os cidadanos e a realización de diversas obras que considerábamos prioritarias para o concello de Castrelo de Oval, como podía ser o peche do pabellón, a construción das piscinas municipales e a vertebración do noso territorio, do noso concello, que as dúas carreteras autonómicas que cruzan o noso concello, a O113 e a O114. Asimismo, tamén, sobre todo, recuperar o noso patrimonio, como son fornos, tamén algún centro social e, sobre todo, incidimos bastante no que é nos servicios sociales. Pretendemos seguir acabando ese pacto cos veciños, que era un pacto de respeto, de atención a todos, sin identificalos por ideologías políticas, senón porque o concello consideramos que é de todas as persoas do concello, non por a súa ideología, e creo que iso é o que nos permite seguir acabando e facendo obras importantes para o noso concello. Ahora mesmo estás iniciando o proceso de construción de unha bodega que creemos que é importante e interesante para todos os veciños, unha bodega de viño que pode permitir que os nosos agricultores teñan a venta asegurada para esa bodega. Tamén se está redactando xa o proxecto de urbanización da zona industrial, que tamén pensamos que vai ser moi interesante. Con estas actuacións creemos que podemos asentar a población dentro do concello e poder permitir que os nosos cidadáns teñan unha vida moito mellor sen necesidade de ter que emigrar para fora do concello. Durante estes 4 anos melloramos os servicios sociales e a nosa intención, a candidatura do Partido Socialista, é seguir mellorando estes próximos 4 anos. Inda que é bastante complicado, xa que por os presupostos do noso concello e por o envellecemento da población, o ano pasado mesmo, este último ano, o concello tuvo que aportar máis de 42.000 euros para os servicios sociales, pero creemos que están ben invertidos e na próxima legislatura, se a Xunta de Galicia permite e sigue apostando por a lei da dependencia, conseguiremos tamén mellorar os servicios sociales e atender a máis xente que está necesitada no noso núcleo de población.